Volvemos a Golada, onde un veciño quedou sen ambulancia polo mal estado da vía que leva á súa casa. Antonio Mosquera, eles responsabilizan en parte a unha veciña que deixa solto o gando, non? Sí, este conflito ten moitas aristas, compañeiros, pero sí, estamos aquí en Belpellós, no Concello da Golada, na parroquia de Vilariño. Presento vos a Luisa, que é a muller de Ramiro, que coñecestes antes na primeira conexión, e a María, que é outra veciña de aquí. As súas casas, compañeiros, está ao final deste camiño que, como vedes, está completamente intransitable, non? É o único acceso que teñen. E, ademais, queremos lembrar o que aconteceu, porque Ramiro tivo un accidente, verdade, Luisa? Sí, o 19 de julio. El estaba traballando no campo e... Caeulle unha alpaca de erva, bueno, pillou, non sei como pillou ben porque eu non estaba ali, pero, a ver, o fastidiou bastante. Antes díxonos que de 700 kilos. Ímonos mover, porque isto para darlle a cara aquí a xente de 700 kilos, estivo ingresado en Hospital de Santiago máis de 2 meses. Sí, un mes na UCI e outro mes en planta. Agora está algo mellor, pero xo vistes antes, compañeiros, que está encamado e necesita rehabilitación, necesita ir á rehabilitación. Sí. A rehabilitación, compañeiros, é en Lalín, sí, pero necesita da ambulancia, e o problema é que onte a ambulancia intentou pasar por aquí e non foi capaz de pasar, non? Non, claro que non, porque como o camiño está intransitable e cheo de merda, pois dixeron que non o podían levar, porque o señor, como vai nunha silla de rodas, casi chegan os pés ao chao. Entonces mete os pés na lama e dixo que non o podía levar porque non o iban levar así para o centro médico. É que imaginad os compañeros unha ambulancia pasando por aquí, pero non só as ambulancias, María, porque aquí isto leva pasando moito tempo, non? Sí, bastante tempo. Veñen os repartidores do pan, incluso unha panadeira, unha vez quedou atascada aí no medio e tuvemos que ir por un vehículo, un tractor, para remolcala, para poder sacala. E outras veces veñen os repartidores de empresas como Paquetería, de paquetería, sí, ou así. De Amazon, imos dicir, sí. Sí, chámanos que salgamos nós, que eles non se dan metido por aquí. Por exemplo, miña filla ten a parada no final, non pode ir pola aldea. A pequena que vai á escola. Vai ao instituto, vai ao instituto, ten 15 anos, e ten que ir coller o bus ao final da aldea que lle ven o autobús buscala. Pero tampouco non dá ido, teño que levala. Imaginados tamén ir camiñando por aquí, compañeros. Realmente o estado está, pues, este camiño está intransitable. Ímonos a chegar, porque claro, aquí hai máis aristas, compañeiros, porque eu, como vedes aquí ao lado, hai unha granxa. E, ademais, este camiño é público, este camiño é do Concello, non? Vos falastes cos donos desta granxa e falastes co Concello? Non, eu falei co Concello o martes e preguntei ao alcalde que, bueno, que viñera a ver o camiño porque o meu marido que tiña a rehabilitación no miércoles, el díxome que eso que non era competencia do Concello. Dixo o alcalde que este camiño non era competencia do Concello. Entonces, nos falamos, sí, Fala, perdoa. Entonces eu dixenlle, bueno, pois se non é competencia do Concello, dime de quen é competencia, entonces despois falamos. Vale. Nos esta mañá, compañeiros, conseguimos falar co alcalde da Golada, que me dixo que isto recoñecía que era un camiño público, que era competencia do Concello, pero que realmente o camiño non estaba en mal estado. O firme non está en mal estado, simplemente que está sucio. E que el díxome ao alcalde que realmente a limpeza dos camiños non lles corresponde ao Concello limpalos, non? Que son os veciños que teñen animais, que teñen vacas, os que teñen que limpar o camiño. E entón, claro, aquí a pregunta é, pois, quen ten que limpar o camiño? Porque me dixo o alcalde que non tiña claro de quen era a responsabilidade, de quen ensuciaba. Isto foi o que me dixo o alcalde. Non sei vos si realmente, claro, el di que o firme está en bo estado, pero que está sucio e son os veciños os que o teñen que limpar. De quen son? Claro, quen é o encargado de limpar isto? Vos tamén tendes vacas? No, as miñas vacas están a 3 kilómetros daqui, por aquí non pasan, e as únicas vacas que hai e pasan por aquí son as desta explotación. Esta explotación, compañeiros, nos antes tamén falamos cos veciños desta explotación que nos dixeron que eles limpan todos os días. Foi o que eles nos din, que limpan o camiño todos os días. E ademais me din que isto é máis unha vinganza vosa, que estades en contra deles por montar unha granxa aquí. Mentira, eso é mentira, porque eles non limpian nada. Se limpiaron agora algo foi porque nós anduvemos encima polo problema que ten o meu marido, senón nunca limpiaron. Dinme que ademais lles interpuxestes, que ti lle interpuxestes 17 denuncias e que incluso que vos achegastes a agredir a esta veciña. Eso é mentira, e ademais, se efectivamente ela dice eso, que as demostre.
porque esa é unha mentira pero moi grande. Outro problema que din é que o problema non é que estea sucio, sino que é estreita a calzada, que a ambulancia non cabe polo estreito que é. Como, se eu tuve un caso xa hai anos con un fillo, e a ambulancia subiu por aí, Nos, desde aquí, convidamos a esta veciña a que tamén participase nesta conexión, que incluso nos des a súa versión, e declinou este ofrecemento. Non sei se tendes algunha pregunta, compañeiros, se lle queredes facer, imos poñer aí os auriculares, se lle queredes facer algunha pregunta aquí a Luisa. Eu o único que sei, compañeiros, o único que sei é que eu non sei se isto compete o Concello, compete os veciños que teñen aquí a granxa, o que sei é que a culpa de Ramiro non é. Porque un home que está na cama e necesita unha ambulancia, culpa non ten. Temos aí a veciña que nos está mirando. Non queres dicir nada? Non sei se tendes algunha pregunta para Luisa, compañeiros. Claro, non sei se quedou perfectamente explicado o caso, o que pasa é que entendemos que Ramiro sí precisa esa rehabilitación. Se non pode ir a ambulancia, se a ambulancia se nega a acudir aí, non sei se tedes algunha outra alternativa ou valorades outra alternativa. Pois para nada, que este é o camiño público, que por onde hai que se servir, non hai outra. Se tiveramos outros medios, sí, pero non nada. Claro, pero si... Entonces, pues, eu non sei a quen dirixir. Non sei se refire, Juan, a un coche particular. Dis que poidan ir en coche particular. Non sei, tamén nos acompaña unha médico de familia como Teresa Castro, que agora pasamos consulta con ela, pero non sei se o mellor habería outro tipo de, non sei, de asistencia, ou mellor outro tipo de, non sei se poden solicitar algún outro tipo de axuda, que non sei se ir a rehabilitación ao Hospital de Lalín. Pregunto, que a verdade que non teño ni idea. Eu non conozo o caso como para... Eu tampouco non sei, eu que sei que no médico de Santiago me dixo que necesitaba moita rehabilitación e durante moito tempo. Claro, pero aquí o que cabe pensar é que algunha solución terá que haber, porque en coches particulares non pode ir este señor. Pero se non pode ser en coche particular, terá que ser de outra maneira, algunha solución terá que haber, porque agora mesmo falamos de rehabilitación, e o día que haxa unha emerxencia de verdade, como se accede aí? Para poder facelo. Dende o Concello non lle dan ningunha outra alternativa. Desde o Concello, a mí o Concello falei co alcalde, díxome que isto que non era competencia do alcalde. O sea, claro, e eu dixeme, bueno, se non é competencia do alcalde, dime onde teño que ir para solucionalo. O que dixo o alcalde, compañeiros, métome polo medio, é que o camiño, o estado do firme non está mal, que iso sí que sería competencia do Concello, simplemente que está sucio, e que o Concello non ten medios para limpar todos os camiños sucios que hai, ou todas as bostas de vacas, ou todas as lameiras que hai, que iso lle corresponde aos veciños que o ensucian. Por lo tanto, que non é unha cuestión do Concello amañar o camiño, simplemente intentar que a xente que o ensucia que o limpie. E os veciños, Antonio, os veciños teñen outro acceso á súa casa, teñen outro camiño ou teñen que pasar polo mesmo? Hai outro camiño alén deste? Este é o único acceso. Este é o único acceso. Pero para os veciños tamén, non? Digo porque o mellor igual... Sí, os veciños teñen que pasar por aquí e pasar, claro, é dicir, se veñen a pé, pois meter os pés nesta lameira, que, bueno, supoño que tampouco é así sempre, non? Porque as chuvias destes días agrava todo isto. Igual era bo enviarles unha invitación para que fagan unha reflexión, non? Que hoxe por uns e mañán por outros. O mellor, igual, Deus non o queira, chega un día no que precisan eles esa mesma asistencia que non ten agora por onde pasar, non? Eu penso que sí, que sería ben eso. Como, desde logo que non poida acceder unha ambulancia é grave, iso non hai dúbida, compañeiros. Claro, Antonio, de feito aquí... Pero mañá é por outro. No Platón nos estábamos a preguntar, porque decía o Concello que o firme estaba ben, si esa pista que estamos a ver, si está asfaltada, si ten algo de firme, algo de cemento, porque realmente o único que vemos é un lameiro. Sí, eu creo que por debaixo sí que hai asfalto, que non chegamos a ver en que estado está o asfalto, pero asfalto hai, sí. Pero está en mal estado tamén. Bueno, a ver, compañeros, está intentando aquí María. A ver, debaixo da lama sí que hai asfalto, Así que a solución pasaría, en todo caso, por retirar ese exceso de lama de vostede máis, deses 200 metros apenas, que tampouco estamos falando dunha estrada moi grande, un vial ben pequerrechiño. Se retira toda esa suciedade da superficie, Antonio, entendo que o problema se solucionaría e Ramiro podería continuar con esa rehabilitación que é absolutamente necesaria para a súa recuperación. O Concello di iso, que debaixo desta sucidade sí que hai un bo estado do asfalto e que non é competencia do Concello limpar a sucidade que hai nos camiños.
Espera, non sei que me di María. Que me dis, María? Ímonos meter xa. Onde está o asfalto? Por favor. Onde está o asfalto? Dígalle Está onde dicindo está que non o o hai. Dígalle aquí. ¿Dónde está o asfalto? Que lle diga o alcalde dónde está o asfalto. Hai unha persona encamada que necesita unha rehabilitación. El está hoxe na cama. Mañá pode estar eu, pasado calquera. Isto non son condicións de vida en pleno siglo XXI pagando os impuestos como Dios manda. Dígalle ao alcalde onde está o asfalto, por favor. Podes dicir máis alto, pero non máis claro, eh? Por Vente aquí, favor. María. Podes dicir máis alto, pero non máis claro. Anos pedindo yo ao Concello que veña aquí. Anos. Solo pedimos unha carretera para salir das nosas casas. Que poida vir un médico. Que poida aquí vir o practicante como ven agora nestes momentos, facerlle a este señor as curas. E que non teña que baixarse o practicante ali, donde teñen os coches, e ter que puñar unhas calzas para poder pasar por aquí. Me dá igual que él nos solucione, pero que nos deixen vivir dignamente. Nos mundos de hoxe, porque chega un punto que on cansas. Únicamente eso. Nada máis. Solo pido eso. Compañeros, eu creo que quedou clarísimo, eh? Sí. Axuda para este señor, que hoxe está el, mañá pode estar eu, pasado miña filla. E que nos pase algo dentro das nosas viviendas é unha ambulancia que é comprensible que non poida meterse aquí, porque despois leva a lama, leva a merda, e vai para un centro de salud ou para un hospital, e teñen que desinfectar todo nos mundos de hoxe. Por favor, que diga yo ao alcalde que pare e que mire o asfalto que ten, e os fachancas que ten, e a merda que ten. Que un alcalde está por mirar por pueblo, non para deixarnos. Non se pode decir máis claro, eh? A min xa me deixa isto co corazón encollido, compañeiros, e pois non temos, non te disculpes porque as cousas hai que dicir unhas como se senten no momento, non? Claro. Compañeiros, eu creo que máis que isto, que está máis claro non pode quedar. Quedo a mensaxe moito a María e a Luisa e a Ramiro que nos atendeu antes, que o vistes na primeira conexión do programa, que nos atendesen e que nos contasen a súa realidade, porque isto ao final é o día a día, así que Todos os días podelle preguntar aos panadeiros que veñen aquí, aos practicantes que ven aquí, a cantidade de xente que é un veciño moi querido que ven ver a súa casa, aos veciños, podenlle preguntar como está isto. Porque non é un día solo, eles veñen todos os días. compañeiros, pois non sei se queres engadir algunha cousa máis, vente para aquí, Luisa, e colocadevos aquí. Nós, se queredes algo máis, o que queirades, se non deixamos aquí a conexión. Pois mandarlle todo o noso ánimo a Ramiro e a súa familia. Escoitamos as súas palabras, creo que a mensaxe quedou perfectamente clara, entendemos a desesperación desta familia. Así que moitísimas grazas, Antonio. A ver se mellora esta situación, unha situación tamén de conflicto veciñal, no que